A programación deseñada polo Departamento de Turismo da Pobra para esta Semana Santa busca ofrecer unha alternativa de lecer para veciños e visitantes ao tempo que pon en valor o patrimonio cultural, histórico e natural do municipio. Facémolo baixo o noso lema, a Pobra do Caramiñal vive a experiencia, porque creemos que as persoas que veñen á nosa vila non só deben vela, senón tamén sentila e vivila. Esta programación ven a complementar a importante tradición religiosa coa que contamos nas igrexas de Santiago do Deán e de Santa María Antiga do Caramiñal, ofrecendo alternativas de lecer vinculadas ao noso entorno, á nosa cultura e á nosa identidade mariñeira. Desenvolverase un obradoiro de marisqueo o mércores 1 de abril na Praia dos Areos, mentres que os xoves os máis pequenos gozarán dunha xornada de xogos tradicionais no Cantón da Leña. Durante a fin de semana terán lugar 2 rutas guiadas. O sábado ofertarase polo río Pedras e o domingo polo barrio industrial dos Areos. Teremos turismo mariñeiro, xogos tradicionais, ruta guiada polo río das Pedras e unha ruta guiada polos Areos para descubrir o barrio industrial do Caramiñal. En definitiva, trátase dunha programación pensada para que todos os públicos e que combina natureza, tradición, historia e lecer. Todas as actividades agás os xogos tradicionais requiren inscrición previa que se pode formalizar na Oficina de Turismo da Casa Mariñeira.